nosa aboliña Carmen. Esta dedicatoria ya facemos en especial eu, a súa neta, que son a maior, e os seus bisnetos. Ela, Carmen, era natural de... Naceu en San Salvador del Valle, provincia de Bilbao. Logo, aos 3 aniños, regresou ao seu pueblo natal, como ela se consideraba, natal de Villamartín, que era un pobo que quería moito, moito, e o levaba no seu corazón. De pequeniña era moi acida, lle gustaba moito coser. E o seu pai, cando tiña 11 aniños, lle comprou unha máquina que me acordo moito, que a temos todos como un grande recordo. Era unha máquina que marca Singer. E logo collía a súa máquina e iba camiñando de casa en casa por Villamartín. Le gustaba moito facer vestidiños, daquelas se facían calzoncillos, camisas, e logo a nós, en especial, o meu irmán e a min nos facía ela toda a roupiña, que, por certo, a veces nos preguntaron onde a miña nai a mercaba. Bueno, pois voulle seguir contando a historia dela. Que aos 16 anos colleu novio, que, por certo, non aceptaban moi ben no membro da familia dele, porque ela era de familia moi humilde, e eles daquela sonaban como un pouco máis ricos. Entón, ele tiña unha media novia en Villamartín, e claro, facía que iba a vela para que a súa nai estuvera contenta, pero ela quen quería era a miña abueliña Carmen. Resulta que quedou embarazada aos 20 anos e tuvo o que era o meu pai, que se chamaba Eladio. Entón, el, no momento que o meu padre naceu, colleu 2 testigos e marchou a xunto a Xuez para reconocelo como seu fillo. Ao cabo do ano, como el tan enamorado estaba dela, a súa nai ablandou e a quixo moito. Casaron, tiña o meu padre 3 anos, e ela daquela todo era para ver que iba del o ramo de azar, que como todas as súas amigas e compañeiras o levaban, a ela dicía o seu marido, que el se chamaba Manuel: Manuel, o meu ramo de azar, que todos as levan, eu como vou conino de solteira, casada. Pois, non sei, me dá moita pena, e contesta lle, pero Carmen, Carmiña da miña vida, que mellor ramo de azar co que levamos adiante. Casaron, fuise a vivir á casa da súa sogra, que se chamaba Encarnación, que, por cierto, a quixo moito, moito, como se fora a súa filla. Non había unha nai sin parila que quixera tanto unha filla como a quixo ela. E ela tamén respondeu sempre ca súa sogra. Bueno, pois, despois se veu a vivir con ela. Ao cabo de 2 anos de casarse, o meu abuelo tuvo que marchar á guerra de África. Estuvo 2 anos. A miña abuela quedaba embarazada dunha filla que tuvo e se chamou Manuela. Cando veu o meu abuelo e conoceu a súa filla, que, por certo, por desgracia, pouco conviviu con ela. Pois, ao cabo dos 7 meses, ao cabo de 2 anos de estar na guerra, tuvo que vir por motivos de enfermedade, se puxo maliño, ou sea, que foi, colleu ali unhas fiebres que se chamaban, según me contan, o paludismo. Entón tuvo que ir un irmão dele desde aquí, desde Galicia, a buscalo a África, eu acompañado dun capitán médico, que daquela ocasionaba moitos gastos e moitos cartos, e tuvo que pagar todos o que era a miña bisabuela. Entón chegou o 26 de xuño, que, por cierto, se facía aquí unha festa en Villamartín, que se chama, e se sigue facendo, o Sagrado Corazón. A miña abuela foi a buscar ela e os seus 2 filliños, o meu padre xa grandiño, e a miña tía moi pequeniña en brazos. Entón,
e si que viu a súa filla, foi a alegría máis grande. E lle dixo estas palabras: Manueliña, Manueliña, non vou a poder disfrutarte moito tempo. Ao cabo dos 7 meses, morreu. Figurádevos como querería a miña abueliña. Por iso ela foi tan boa con todos, especial cos seus fillos, co meu pai, ca miña nai, con nós que nos criou, a miña irmá e min. Despois eu, toda a vida, vivín con eles. De casada me quería vivir con eles, cos meus pais, e ca miña abueliña e ca miña irmá. Entón tan boa era, tan boa, que nunca nos chamou polos nombres reais, como somos Marina e Lavi. Mariniña, Laliño. E despois eu casei e tuve 4 fillos. Eso foi a alegría máis grande que pudo ver ela, como me dicía moitas veces. Nos criou, como me criou a min. A miña nai me pariu, pero ela me criou. Están recordos de todos, do meu irmán, dos seus fillos, da súa muller, dos meus fillos, que a quixeron moito, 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 e por eso lles fago este homenaxe. Porque é que non sei como explicarme estas cousas que teria que eu contar dela, en especial toda a familia, a lembraba moito, moito, sempre os seus sobrinhas, os seus irmãos, a todos, porque era moi boa para todos. Ela nunca tiña mal humor, sempre estaba contenta, contándonos as súas cousas, os seus contos, os meus filliños. Nos levaba á escola, nos atendía a todos. Bueno, pois como vos vou dicindo, vou seguir contando. A miños fillos, os meus fillos se chaman María Teresa. Nunca lle chamou María Teresa, Maitiña. A segunda, Ángeles, e lle chama Argeliniñas. O terceiro, Ruperto Jorge, Rupertiño. E o carto, Antón, que lle chamaba Toniño, porque hoxe é un día estou moi contenta e moi triste por non poder disfrutar todavía dela, pero bueno, despois de todo disfrutámola moitos anos. Morreu, naceu no 1900 e morreu no 1996.